Que sí, non o creemos, xa un momento xa non creemos nada. Pero por que credes que non avanza? Porque nós que falamos do comité da empresa, estamos cada pouco reuniéndonos con ele. Si a cousa vai mediando, vai pouquinho a pouco, tal, é que non vemos nada. Entón, que eso, si, vais a arreglar, pero non se sabe cando. Entón, que como facemos? Claro, nós cada pouco estamos falando co Paco, co Anxo, que o dos ACIG, é que non podemos, nada, estamos sempre ca mesma historia, con todo. Entonces, non... É que hai unha cousa que dices por que desconfiamos que non avance. Porque este tema, en teoría, estaba solucionado en marzo, cando se expropiou os terrenos. E, sin embargo, o 19 de setembro apareceron a Guardia Civil para pechar as empresas. Si o Xiro se está traballando é exclusivamente porque os traballadores e as traballadoras que están aquí se plantaron e botaron fora aos que iban a desahuciar as empresas, senón que estaba precipitada e a xente estaría pedindo pago. E por outra parte, hai unha situación de injusticia tan grande, por iso estamos aquí no xulgado, que nestes momentos hai cerca de 5 millóns de euros en pizarra na esplanada de Samaca que están totalmente cautivos. É dicir, Eirosa non pode vender esa pizarra nestes momentos porque está en terrenos desahuciados e non se pode utilizar, é dicir, está a xente producindo para poder traballar e poder cobrar o mes. Como dice o Moncho, chega o Nadal, chega a paga extra e non sabemos un pouco a situación que vamos ter. Entonces, pola nosa parte, desde logo, non imos consentir que se peche. Nós non imos consentir que 250 postos de traballo directos e unha cantidad grandísima de postos de traballo indirectos, de proveedores, de clientes e demais, podan ir ao garete por culpa desta situación absolutamente absurda e absolutamente, vamos, de un verdadeiro despropósito. Entón, que a concentración de protesta se celebra aquí diante dos xulgados, a que se debe exactamente? Porque aquí tomanse decisións. O xulgado vai tomar decisións sobre se permite o desahucio das empresas ou non. Entón, de alguna forma, que o xulgado vexa que os traballadores piden justicia.